SES, de cando os seres humanos nos decatamos de que formábamos parte da natureza. Un aplauso. Ola, boa tarde. Ben, eu vos falar do SES, efectivamente, non? Que un título así de que virá a falarnos esta muller é unha cousa incomprensible. Ben, realmente non vos vou falar de ningún proxecto en concreto que facemos no equipo de investigación, sino que vou vos explicar un marco conceptual que usamos en varios dos proxectos. Que sí, son os SES, os sistemas socioecolóxicos. SES nas súas siglas en inglés. Entón, eu vou explicar en que consiste este marco metodolóxico e por que o empregamos. Ben, pero antes de explicarvos que é un SES, preciso un pouco de contexto, porque senón diredes vos, por que usan aquí un marco que se inventan con nomes raros, non? Ben, tradicionalmente a ciencia ten unha visión mecanicista ou determinista que todos coñecemos. Hai unha serie de leis universais, a lei de conservación de enerxía, as leis de Newton, todos coñecedes algunha lei científica, que nos di que a partir das condicións iniciais dun sistema aplicamos esas leis e podemos saber a evolución e o resultado final dese sistema. Esa visión determinista tamén nos di que cando temos un problema o dividimos nas súas partes e as propiedades desas partes xa nos din a totalidade do sistema como funciona. E ademais tende a ver ese sistema o humano fora da natureza, como unha cuestión allea, en contraposición con ela. Nós somos os seres humanos e estudamos a natureza que é unha cousa que está ali, aparte. Ben, esta visión mecanicista, non pensedes aquí que a estou botando por baixo, é moi útil, fixo un desenvolvemento tecnolóxico importante, que influiu tamén no benestar humano, pero como todos os modelos que usamos en ciencia, ten as súas limitacións. Que limitacións ten? Pois é un modelo que, cando estudamos seres vivos ou seres sociais, funciona francamente mal. E por qué? Porque os seres vivos e os sistemas sociais son sistemas dinámicos que teñen un funcionamento bastante caótico e que responden moi mal a esas leis universais. Ademais, algúns dos problemas críticos a que nos enfrentamos hoxe en día, como, por exemplo, a transición cara a sociedades máis sustentables, e me veu moi ben o que vos contou anteriormente a compañeira, pois este modelo tampouco nos vale para dar solucións a ese problema. De feito, as solucións que se propoñen, en vez de facernos máis sustentables, parece que van cara ao contrario. Ben, por que teñemos que ir cara a sociedades máis sustentables? Porque temos un problema cos recursos naturais, e un problema grave. O mundo é finito. Temos que conseguir métodos de xestión dos recursos naturais que provoquen que non se esgoten, porque non temos un planeta de recambio, non temos outro lugar a donde tirar. Ben, entón a pregunta que temos que resolver é como xestionamos, como aproveitamos esos recursos naturais para asegurar a súa conservación. Xa vos dixen anteriormente que os esforzos realizados desde a visión mecanicista ou determinista parece non dan resultado. E, por exemplo, se ve, temos un problema importante hoxe en día de perda da biodiversidade e seguimos tendo. Polo tanto, se as solucións que plantexamos hasta o momento non nos valeron, teremos que buscar un novo paradigma, unha nova maneira de enfrontar estes problemas. Ben, de onde nace ese novo paradigma? Non é que un día tomemos un café, as persoas que nos dedicamos á ciencia e nos aburramos e buscamos nomes raros. Non. Pois ven, en principio, do consenso no mundo científico cada vez maior de que hai unha interdependencia, nunca me sabe a palabra, clara entre a sociedade e o medio natural. Non se pode estudar como cousas separadas en moitos dos casos. A parte, esa visión de estudamos as partes e só coas partes xa temos o funcionamento do sistema tampouco é suficiente. Precisamos estudar as partes, sí, pero tendo en conta que están inseridas dentro dun sistema maior e que reciben influencias de outras das partes. Sempre temos que ter esa visión máis global, aínda que esteamos centrados nunha das cuestións. Tamén, aínda que definamos estruturas, tamén temos que ir cara aos procesos. Estamos nun entorno cambiante, as circunstancias cambian. Temos que estudar eses procesos para saber ou aventurar como pode ser no noso sistema no futuro. E aparte, e unha cuestión non é menor neste novo paradigma, é que o ser humano pasa a estar dentro da natureza, forma parte da natureza. Xa non é esa visión contraposta de aquí o ser humano, aquí a natureza, sino aquí estamos nós e somos parte dun ente maior que se chama natureza. Ben, resumindo, porque agora vos soltei un rollazo así todo, unha cousa aquí, outra ali,
como se resume a aparición deste novo paradigma e que pasos se deron para chegar ao que son finalmente, que tiven que pasar 6 diapositivas para que saíra, os sistemas socioecolóxicos. Ben, as primeiras cuestións, os primeiros avances, ustedes aquí na parte superior, onde o sistema ecolóxico e o sistema social aínda se vían como separados, pero xa se vía a súa relación, estaban correlacionados. Hai dous enfoques neste caso, según a persoa que este realizando a investigación. Neste que tedes aquí, o sistema ecolóxico sigue sendo máis importante, se sigue sendo dando máis importancia. E se entende que a natureza é sostén do ser humano, procura unha serie de recursos ou servizos que fan ben para o ser humano. É unha visión máis propia das ciencias naturais. Neste outro que tedes aquí o foco principal está na sociedade, é o típico enfoque máis de ciencias sociais. Entonces, xa vemos que están relacionados, pero aquí o que estudamos é a humanidade usando a natureza. Poñemos o foco na sociedade que precisa da natureza para realizar as súas funcións. Cal é o avance e entonces si chegamos aos sistemas socioecolóxicos? Cando se superpoñen os dous sistemas. Xa non falamos de dous sistemas separados, falamos de dous sistemas que funcionan xuntos, están superpostos. E que dan como resultado, isto último que intentei explicar aquí, que é un sistema integrado, onde temos axentes, o ser humano, poden ser outros, con unha serie de hábitos, con un comportamento, que interacciona con unha parte biofísica, non? Que pode ser, pois, o que sei, a enerxía, a auga e outras historias. Entón, temos en conta eses axentes que están nese lugar, as cuestións físicas, o substrato físico que acompaña e as interaccións que se producen entre ambos. Ben, isto que é tan teórico e tan así esquemático, como se traduce na práctica? Ao final, se nós queremos estudar un sistema de recursos, como o facemos? Vale, pois o facemos tal como vos mostro neste esquema. Neste esquema, aquí temos, nesta línea discontinua, os límites do sistema, do que queremos estudar. Pois queremos estudar a xestión da auga, ou a xestión do pastoreo, ou o que se nos quera ocurrir. Que se esa discontinua a línea non é unha cuestión estética ou que quixera poñer bonito. É discontinua porque ese límite non é pechado. Evidentemente, hai elementos de fora do sistema que están influindo en él. Que elementos son eses? Pois esas configuracións sociais, económicas e políticas, se hai estabilidade política ou non, que desenvolvemento económico temos, outras cuestións, e tamén os ecosistemas relacionados. Evidentemente, nos estamos estudando un uso dun recursos, podemos estar estudando un en concreto, pero eso está relacionado co resto que temos, aínda que nós non esteamos poñendo aí o foco. Ben, entonces temos o noso sistema con ese límite, pero con influencias do exterior, e o noso sistema tamén vai facer transferencias cara ao exterior. E que temos dentro do noso sistema? Pois caixiñas máis pequenas, subsistemas, que poden recibir varios nomes. Eu escollí unha nomenclatura, porque non os iba a facer aquí un percorrido por toda a nomenclatura existente. Entonces temos o sistema de recursos, as unidades de recursos, os actores e os sistemas de gobernanza que están, como vedes, todos interrelacionados entre sí. Eso é o que se representa con estas interaccións que dan unha serie de resultados. E esos resultados, a súa vez, que é o que se trata de representar aquí, influen de novo en cada unha destas caixas. Como vedes, é un sistema que se retroalimenta. Ben, para que quede un pouco máis claro, que significa cada cousa, non? Porque se vos poño aí sistema de recursos, unidades de recursos, e decides, é o mesmo que se me poses, non sei do que me estás falando concretamente, non? Pois, por exemplo, no sistema de recursos, pois miramos que sector estamos estudando. Estudamos a auga, estudamos o pastoreo, estudamos a pesca, según onde queiramos poñer o foco. Entonces, o primeiro que temos que ver, pois, que sectores estamos usando? Que productividade ten ese sistema? Igual nos interesa saber, non? Que capacidade ten de xerar recursos ese sistema? Bueno, podemos mirar un montón de variables dentro de cada caixa. As unidades de recurso, pois é o número de recursos que temos, por exemplo, pode ser a localización espacial e temporal, pode ser que xa un recurso que sexa só estacional, non durante todo o ano, podemos telo aquí nesta zona, pero non na contigua. Esas cuestións miramos nas unidades de recursos. Ben, os sistemas de gobernanza. Que son os sistemas de gobernanza? Estamos falando, esta parte que está en verde, digamos que ten que ver máis coa parte física, o substrato físico, biofísico, e esta azul máis coa social.
Os sistemas de gobernanza nacen sempre que hai unha sociedade humana. Se vivimos en sociedade, necesitamos normas que nos digan como vamos a convivir. Pois aí, que miramos nos sistemas de gobernanza? Pois normas que se establece esa sociedade para xestionar eses recursos. Tamén podemos mirar que se alguén se salta as normas, que sistema de sanción hai, quen fai o seguimento de que se cumplan esas normas, etc. E os actores, pois son as persoas que están nese sistema, que tamén son importantes. Entón, que miramos aquí? Pois o número de actores ou de usuarios dese sistema, podemos mirar múltiplas cuestións, a importancia que lle dan a ese recurso, pode ser importante agora, pero non anteriormente, ou demais. E nas interaccións, pois miramos se hai conflitos entre eses actores, por exemplo, como se resolven, como se transmite a información por todo o sistema, e logo temos os resultados. Os resultados se miran en términos de eficiencia, de equidade, se é xusto ese sistema ou non o é, se funciona ben ou non. Ben, que outra cousa hai que ter en conta para estudiar os SES? Pois que son necesario facer unha investigación a longo prazo. Estamos falando de entender un quebracabezas moi complicado e todas as súas pezas. E además son sistemas dinámicos. Para capturar ese dinamismo temos que facer investigacións a longo prazo. Non pensemos que vayamos ter resultados moi pronto. Ademais, integramos métodos cuantitativos e cualitativos. Os cuantitativos son os típicos que coñece todo o mundo. As medias, a porcentaxe, a moda. Os cualitativos teñen máis que ver, con entender en profundidade o comportamento humano. E iso non é tan fácil de traducir a números. De feito, non se traduce a números. E despois, unha cousa moi importante é que para estudar os SES necesitamos equipos transdisciplinares. Que quere dicir isto? Persoas de distintas disciplinas con distintas áreas de coñecemento que é académico, pero tamén pode ser tradicional, que intenten falar un idioma común para entenderse e que nos axude a entender ese sistema. E xa para rematar, que xa me pasou de tempo, exemplos de onde aplicamos este método conceptual. Pois, por exemplo, para estudar as comunidades de auga, como se organizan, como se rixen, que cuestións teñen en conta. Para estudiar a resiliencia, ou sexa, a capacidade de adaptación ao cambio de algunhas actividades, por exemplo, a apicultura. Tamén, pois, por exemplo, para descubrir a percepción que ten unha comunidade sobre os servizos que lle presta o seu monte veciñal en Mancomún. Ou tamén na xestión de recursos de uso común. Que son os recursos de uso común? Aqueles recursos nos que non podes excluir a ninguén de usalos. Ben, porque é imposible a exclusión, por exemplo, o aire, ninguén pode impedirte respirar, polo menos legalmente, ou que é tan custoso excluir a alguén que é mellor que siga usando. Moitas grazas pola atención.